Son José Antonio Pose Rodríguez, son profesor do Politécnico, do Departamento de Madeira, Moble e Cortiza. Veño a presentar a impresora 3D, que, bueno, unha inmensa que viche de salir, unha impresora Delta. O compañero decía que eu dormín 3 horas. Esta noite dormín 3 horas. Pásame exactamente igual que a todo o resto, chegamos polos pelos. A impresora acabámola fai realmente 2 semanas. Está en proceso de... Ahora mismo estamos axustando, xa está imprimindo perfectamente, está axustando. Bueno, todavía para que este fina de todo necesita un par de meses, para que poidamos decir que xa está hábil para traballar con ela no centro. Para que señades conscientes da magnitude, apunten aquí a toda a velocidade do que foi o proxecto. Rapidamente vos dirén que se trata dunha impresora, ten unhas dimensións de 3 metros de alto, 1,5 metros de diámetro na cama quente de impresión. Somos capaces de imprimir 1 metro cúbico de calquera produto termofusible. Ten 2,5 metros, 2,20 metros realmente de ancho deitada. De feito, bueno, montamos un estribil para sacala do centro primeiro, que nunca pensamos que non cabía pola porta, e para metela na Cidade da Cultura, que nunca pensamos que teríamos que abrir o portalón de atrás. Pensamos que realmente nos cabía no ascensor. Nos fomos conscientes da magnitude hasta que tivemos que deitar a máquina e transportala. Mais arrastrala 500 metros. Bueno, foi unha cousa fora de serie. Como curiosidade, decirvos, por exemplo, que impresoras desas características en España, en Galicia non hai ningunha, en España pode haber un par delas, en Europa pode haber 4 impresoras desas características, 5. Hai unha empresa a nivel mundial que as fabrica. Dadevos conta que se trata dun proxecto open source realmente. Nos ahora, cando acabemos, vamos a volcar toda a información en unha web que está habilitada para eso. Cando a teñamos fina, volcase, queda preparada para que calquera outro centro a poda replicar. Todos os consumos económicos realmente os xeneramos nós, con todos os nosos fallos, erros. É un proxecto de unhas dimensións tal que sempre que hai un fallo non podemos recurrir a nada atrás. É dicir, todo temos que irlo inventándonos, de tal maneira que realmente xeneramos innovación real, palpable. Hai soluciones técnicas que nos empregamos que incluso o enxeñeiro que nos botou unha mao, MakerGal, está pensando en utilizalas comercialmente, porque son solucións nas que ademais colaboraron un montón de empresas, en particular MakerGal, que é a enxeñería, bueno, é unha empresa de impresoras 3D, non quero deixar ninguén, Windblade, que é unha enxeñería, bueno, é unha enxeñería aeronáutica que se dedica a reparación de muiños de vento na altura. MakerGal fixo a enxeñería, Windblade, por exemplo, nos suministrou. Esta empresa se dedica a reparar muiños na altura, polo tanto necesita subir mantas térmicas aos muiños para cocer as epoxis e os poliesteres. Bueno, eles nos suministraron a manta térmica. Sika nos regalou un morteiro especial que é a primeira vez que se utiliza. É un morteiro destes que aguantan shock térmico, dos que se utilizan para un morteiro de poliuretano que ten unhas propiedades elastoméricas para que aguante as dilatacións e aguanta sobre 100 e pico grados de temperatura de diferencia térmica. Por certo, que é un éxito. Peles Extruder, que é a impresora que nos fabricou o inyector e o usillo cónico, en fin, que é o único que fixo dese tamaño en España, e a Pellet Extruder encarganlle cabezales de impresión con CERS, non sei, de media Europa. Estamos falando de nivel amateur, non como a empresa que estaba dando antes a ponencia con nos. Estamos falando de a nivel amateur ou RepRap ou este tipo de cousas. Profesores que participaron, bueno, pois hai aquí un montón deles, Andrés, Justo, Susana, Nanda, todo o departamento de Madeira, do Politécnico, o departamento de automoción, o departamento de estruturas metálicas, participou o Antón Losada Dieguez, da Estrada e o Valentín Paz Andrade. En particulares agradecimentos a Diego e a Carolina de Sika, que se portaron dunha maneira extraordinarias, a Álvaro Rey, que foi o de MakerGal, o enxeñero de MakerGal, e a Antonio Rodríguez Pérez, que é o enxeñero aeronáutico de Windblade. A partir de aquí, non sei se sorprende que teñamos unha impresora 3D desas características en un departamento de madeira e moble.
Dase a curiosidade de que nós somos dos poucos ciclos que damos prototipos, polo menos no Politécnico de Santiago, de acordo? De tal maneira que nós levamos como 4 anos utilizando impresoras 3D para realizar prototipado de mobiliario e xurdíanos a necesidade de poder prototipar, pero a escala 1:1. Nos necesitábamos poder xenerar, pois eso, 1 metro cúbico, aunque despois tiveramos que ensamblar, pero teníamos a necesidade de poder realizar un mueble a unha escala 1:1, por exemplo, ou calquera obxecto que necesitáramos. E máis, introducirnos no que sería unha tecnoloxía de produción industrial a través de impresoras 3D. E este era un exemplo, era o máis fácil que podíamos construir dentro das posibilidades. O que é o cerebro desa máquina é igual que calquera impresora que teñades vos, a única diferencia é que son relés os que abren fuentes de alimentación de 24 voltios, parte do que estamos utilizando ali non pasa pola placa, sino que vai a través de relés, en fin, son implementacións que fomos construíndonos polo camiño. Esas son as necesidades. Unha vez que construímos a máquina, nos xurde o problema de alimentala. É dicir, nós tiñamos que, xa nos planteamos dende o principio que o inyector non podía ser un inyector de filamento, posto que non teríamos peras para gastar filamento para alimentar. Dadevos conta que en 6 horas que levamos de FP Innova, se cadra gastou 2 kilos ou 3 kilos. Estamos falando a 20 euros o kilo, non teríamos cartos para facer unha impresión de unha cousa un pouco grande. De tal maneira que recurrimos a un proxecto open source que é Precios Plastic, saleu, de feito, curiosamente, saiu fai uns días no país. Non sei se é un destes proxectos en código aberto que fomenta o reciclado de plásticos. Bueno, pois de aí recollimos unha trituradora de plásticos para poder reciclar polietileno de alta densidade, que son os taponciños das botellas, PET, en principio calquera termofusible. E a impresora está preparada para poder utilizar eses plásticos en impresións, de tal maneira que nós podemos reciclar PLA, trituramos o PLA e se ides por ali, veredes que os botes teñen o PLA reciclado, que é o termofusible que utilizamos normalmente para imprimir, ou calquera outro plástico. Solamente é un problema de configuración da máquina e conseguir que as retraccións que temos non afecten tanto como para que se nos estropee a impresión. Parece que, por exemplo, cos tapóns somos capaces de controlalo, non somos os primeiros en facelo e aí estamos. O seguinte, porque isto é o que é o presente do proxecto, despois poderíamos falar de como foi a xestión, como foi todo, despois se queredes preguntar calquera cosa, como foi o percorrido, a verdad que foi moi interesante porque é unha suma de diferentes especialidades de onde xurden todas as solucións posibles, de acordo? O seguinte que teremos como futuro, que nos planteamos para este ano, unha vez que a teñamos estabilizada, é producir un inyector. Aí nos mismos de Precios Plastic teñen un inyector para poder extrusionar plástico, facer con molde contra molde pezas que nos necesitemos. E con eso nos quedaría todo o que é o proxecto sentencial. Teríamos a impresora, teríamos o sistema de reciclado de plásticos para meterlle de comer a impresora, e máis teríamos os sistemas para inyectar. Se despois de prototipar decidíramos xenerar un modelo con un proceso máis fiable que sería de inyección e máis rápido de producir calquera obxecto. Con eso sentenciaríamos o proxecto. Non sei, a verdade que se me foi o santo ceo. Non sei que máis. Non sei se tendes algunha pregunta sobre o proxecto, se queredes dígame. PLA, o plástico que utilizan, as impresoras utilizan dous tipos de plástico, que son PVC ou PLA. Son plásticos, son termofusibles, é o plástico que utilizamos, todos os filamentos que se utilizan para impresión. É un termofusible que ten como propiedade que ten pouca retracción e que ten un punto de fusión baixo. Nós o único que temos que utilizar, o único que temos que controlar para poder utilizar un plástico ou outro son as retraccións que nos xenera ese plástico e o punto de fusión dese plástico, prácticamente. E o tempo de enfriado. Darte las gracias por introducir el sistema de reciclados de plástico, ya que estoy en la parte de química ambiental y creo que es fundamental eso, que nos concienciemos de reciclar las cosas, el plástico y todas las demás cosas, porque influyen en el medio ambiente. Vale, muchas gracias por la... Se tendes a oportunidade de consultar ese proxecto de open source dos de Precios Plastic, é unha maravilla. Además, están os planos, igual que faremos nós faremos o mesmo proceso que fixeron eles. Nós generaremos todos os documentos
exactamente, correctamente ordenados, todas as pezas da máquina. A intención fundamental é construíla, utilizala. Xeneraremos a través deste proxecto pois, un aula de impresión 3D no noso centro, para que todo o centro poda aproveitarse do que nos fixemos, pero sobre todo que calquera outro centro poda replicalo. É dicir, os consumos máximos, que é a parte, ahora vos teño que contar, que é a parte importante, onde pois, tivemos que tirar, por exemplo, pezas que ou soluciones técnicas que resultaron desastrosas, e outras son as que quedaron. Todo ese consumo que realmente é o que costa do proxecto, eso xa asumimos nos. A partir de agora, esa impresora pasa a ser unha impresora asumible por calquera centro. É útil. O sea, sorprendentemente, a calidade de impresión é bastante mellor da que esperábamos. É dicir, non ten nada que envidiar a empresa esta italiana que xenera este tipo de impresoras para a venta. O sea, unha empresa que se dedica a isto, vale, non ten nada que envidiar. Unha cosa que me quedaba pendiente é, bueno, non solamente participaron os centros, sino que participou outra xente que apareceu durante o proceso de montaxe, aparte dos nosos alumnos. Entre eles, pois, por exemplo, estaba algún profesor da universidade, que saibades, por exemplo, que a partir de o traballo con esta impresora xurden posibilidades de colaboración, por exemplo, no noso caso coa universidade, a través de algún proxecto para a UNESCO de xeneración de elementos para illas enerxéticas, en fin, que son proxectos onde participa moita xente e da que todos bebemos uns do outros. E que casi o importante é o que se xenera ao derredor, aparte de que a máquina funcione, que é bastante interesante, vamos. Todo o que se xenera ao derredor é moi interesante. Participaron, por suposto, todos os alumnos do noso de Madeira, ciclos medios e ciclos superiores na montaxe, todos. Non quero que quedara un que non tocara esa impresora. O proxecto de innovación foron 14.000 euros. Nos creemos que de 4 a 6.000 euros é replicable, ahora mesmo, tal e como está. Non solamente colgaremos o que é a documentación técnica, colgaremos a documentación técnica, colgaremos os nosos suministradores, colgaremos a valoración, o sea, cal foi o custo que nos tivemos con el, con cada unha das pezas, de acordo? Donde mandamos, por exemplo, a cortar, pois que foron os de RC, donde resultou máis barato mercar unhas cosas en outras. Un dos problemas que ten este tipo de proxectos é que para que realmente, vos poño un exemplo, as correas que ten ese proxecto, esa impresora, mercadas en España son rozando os 1.000 euros, son 800 euros. Traelas da empresa china que lle mercamos, non chegaron a 150 euros. Isto demora, o sea, nós non acabamos, aparte de que somos profesores, pais, e temos unha vida aparte de todo isto, non se acaba, a nosa vida é complexa, non se acaba en 2 semanas por casualidades, senón porque para conseguir que fora fácil construir, barato realmente, houbo que encargar cosas a China, por exemplo, as correas demoraron 1 mes e pico en chegar. E así vas sumando un montón de pequenas cousas. Os motores tardaron tamén bastante tempo. Vanse sumando as cousas, a fabricación do inyector. Bueno, pois todas esas, non solamente vai estar colgada os planos e tal, sino en toda a documentación que consideremos que necesita calquera centro para replicalo. Obviamente, isto funciona como calquera proxecto open source, non? É dicir, se nós xeneramos e cedemos a información, neste caso, ni sequera xenaremos unha licencia Creative Commons ni nada, porque consideramos que entre compañeros non é necesario. Pero se calquera de vos recolledes o proxecto e o replicades, obviamente, calquera mellora que realicedes, pois, de alguna maneira, aunque non, repito, non hai unha licencia Creative Commons, nin Open Source Hardware, ni nada desto que vos obrigue, pero sí que estaría ben que toda esa información de mellora repercutira novamente no centro, porque pretendemos que seña o núcleo de onde calquera outra poda replicalo. Por exemplo, hai xente que se interesou dende Alemania, nos pediron, o sea, hai xente sumamente interesada dende Alemania, dende Francia, siguen a impresora e todo o proceso, porque se foi subindo en Facebook dende Estados Unidos. Nos pediron que mandáramos a impresora, non sei onde hai un evento, non sei se é a Madrid, que hai o maior evento de impresión 3D de España, xenérase en Madrid, é unha especie de fin de semana non-stop, non sei como estas cousas un pouco frikis. Nos pediron que a mandáramos, que corrían eles cos gastos e todo, teríamos que falarlo despois coa Consellería, pero a miña opinión é deixala cada vez que a movemos supón reapretala toda. Entonces, quer decir que sí que xenera moitísima dinámica e un montón de interés en moitas partes. Síguese moito porque é unha peza un pouco especial.
Vale. Bueno, nada máis, sí, perdón.